Querer es poder. Sin intentarlo nunca sabemos si lo vamos a poder conseguir. Hagamos que lo que tenemos nos haga fuertes, nos haga únicos. Nada para nosotros y nosotros. Diversidade xunto a outra palabra que é igualdade. Unha sociedade xusta, unha sociedade decente, unha sociedade democrática é aquela que permite que todas as persoas, todos os homes e todas as mulleres poidan desenvolver a súa vida dunha forma digna, que podan acceder a todos os dereitos, a todos os servicios, e polo tanto é de isto do que queremos falar. E non queremos falar nós. Queremos que falen aqueles que saben realmente de diversidade funcional. La discapacidad no es tanto algo que está en la persona, es sobre todo algo que está, que surge de la interacción entre la persona y un ambiente que no le ayuda, que no le impulsa, que no le facilita. Si dentro de la sociedad no procuramos la igualdad de oportunidades para todo el mundo, es que no van a existir. Y es muy fácil dar la vista atrás y mirar para atrás, pero no inmiscuirte y no mezclarte en todo ese cambio que se necesita para seguir avanzando. ¿Y sabedes qué nos enseñades vos? Leccións de vida. Que o necesitamos nestes momentos máis que nunca. Gracias ás familias, gracias aos educadores sociais, gracias ás institucións que apostan por proxectos como estes, porque así, creadores humildes como a mí, podemos evitar o mundo, que o cine pode ser unha auténtica ferramenta de inclusión social. Barreiras na nosa vida, vale? Eu creo que a nivel máis pequeniño, a nivel máis grande, a nivel físico, a nivel mental, a nivel de barreiras que nos poñemos a veces na nosa mente, non? O importante é poder superalas. Encontrome ben, son perfectamente capaz. Que cuente con nosa opinión a la agua antes de tomar decisiones. No digáis esto no va a funcionar, siempre va a funcionar, es cuestión de tesón, de paciencia y de mucha pasión.